Empezamos. Bueno, moi bons días. Rematou a reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia e, como sempre, paso a dar conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, ten que ver coa potenciación do comercio galego, especialmente do comercio local, e a proposta da Consellería de Emprego. Seguimos unha práctica que se iniciou no ano 2021, que é a de establecer unos bonos con descontos para impulsar las ventas, sobre todo en los pequeños negocios. Tuvo muy buena acogida. En la última convocatoria que hicimos se sumaron voluntariamente a esta iniciativa casi 7.000 comercios, 6.800. Fueron descargados 300.000 bonos. Movilizáronse en dano 2021, no hay tanto, tres años, casi 80 millones de euros no pequeño comercio entre las aportaciones de los bonos y, sobre todo, os cartos a maiores que ten que aportar cada persoa que utilice estes bonos. Pois, como decía, seguimos con esta liña e oso consello de hoxe visto prace a activar unha nova edición e a segunda deste ano do bono comercio para impulsar as vendas nos negocios locais. 2,5 millóns de euros. Coa intención de movilizar, vendo a experiencia de outras convocatorias, ao redor de 9 millóns de euros. O bono vai ter un desconto de 30 euros que se vai aplicando, igual que os outros, en función do valor da compra que faga cada persoa. 5 se se compra ata 30 euros, 10 ata 50 e 15 cando a venda supere os 50 euros. E tamén cada persoa só poderá descargar un bono e deixarán de estar operativos cando se esgote o crédito de 2,5 millóns de euros. A partir de mañá os comercios que se queiran sumar a esta convocatoria poderán facelo e, dende o 4 de novembro, se poderán descargar estes bonos. Con este acordo de hoxe, son 5 millóns de euros os que a Xunta de Galicia adicou este ano o bono comercio. Cambiando de consellería, hoxe, a proposta da Consellería de Cultura, acordamos seguir colaborando coa Feira Culturgal, que reúne cada ano en Pontevedra a profesionais das industrias creativas galegas, o creciente e dinámico tecido cultural, profesional e empresarial galego. Xa ano pasado incrementaramos a nosa aportación un 30%, mantemos este incremento, por lo tanto, serán 85.000 euros os que destinaremos a este convenio. A feira vai ser entre o 29 de novembro e 1 de decembro, en Pontevedra, no Pazo da Cultura, e contará pois, con concertos, libros, obras teatrais, coloquios, talleres, en definitiva, todo o que supón esta feira, ou outras edicións, que dinamiza o tecido cultural e empresarial galego. A proposta da Axencia Galega de Turismo é dentro do Plan Director, cambio de asunto, do Plan Director dos Camiños de Santiago 2027, que ten en total 141 millóns de euros, e que ten moitas actuacións, algunhas delas é actuar ou mesmo nos camiños ou nos entornos inmediatos dos diferentes camiños, das rutas oficiais. Pois foi o que fixemos hoxe, e hoxe acordamos asinar un convenio co Concello de San Cibrao das Viñas, Ruta da Prata, para realizar melloras en elementos patrimoniais que están ou no mesmo camiño ou xusto nos terreos adyacentes pegados a ese camiño. Ao final vanse levar a cabo obras en varios viais que se atopan no itinerario dos peregrinos, nos seus entornos. Son 200.000 euros dos que a Xunta de Galicia achegará o 85%. Está, xa digo, na Vía da Prata, que é unha vía que, como todas, medrou, sigue medrando, medrou este ano aproximadamente, cos datos de onte, ao crecemento desta ruta está en torno ao 15% respecto ao ano 2023. A proposta da Consellería de Vivienda e Planificación de Infraestructuras, hoxe acordamos investir 635.000 euros en mellorar paradas de autobús en 10 concellos pontevedreses, que son concretamente aqueles que están nos accesos, estamos falando en estradas autonómicas, os concellos que están situados nas rutas de autobús que conectan o norte da provincia de Pontevedra coa capital da provincia, coa cidade de Pontevedra. Isto está dentro do plan, será que tenga Xunta de Galicia para mellorar as paradas de autobús, hai que actuar en 1.100 paradas, son, en total, o plan 35 millóns de euros, e hoxe, o que acordamos, vaise facendo por fases, 635.000 en 27 paradas de 10 concellos pontevedreses. A Lama, Barro, Campo Lameiro, Catoira, Ponte Caldelas, Moraña, Vila García, Vilanova, A Estrada e Forcarei. E as melloras para acondicionar e pavimentar os carrís de parada,
para novas marquesiñas ou para reforzo da visibilidade e a iluminación desas marquesiñas. Cambiando de Consellería, Política Social, dentro do apartado de apoio ás vítimas de violencia machista, OSE, recordarán que levábamos varias semanas traendo convenios para mellorar as casas de acollida. OSE, o que facemos é incrementar a partida destinada a colaborar, seguir colaborando co Colexio Profesional, co Colexio, perdón, Oficial de Psicología de Galicia, que están dándolle asistencia psicotécnica ás mulleres e aos seus fillos e fillas que sofren violencia machista, e tamén hai un apartado para atender a homes con problemas de control de violencia. Había un convenio asinado, 432.000 euros para este ano, que facemos, o que fixemos hoxe, foi engadir unha adenda de casi 50.000 euros, 45.500 euros, o cal supón unha suba do 12% respecto ao convenio do ano pasado, e, se adica a recuperación psicolóxica de mulleres e menores, atender, con o programa Abramos o Círculo, a homes con problemas de control de violencia no ámbito familiar, e a previsión é axudar, cando remate este ano, a 1.300 persoas mediante este programa. O ano pasado foron 12.000... No, en o ano 2009, perdón, foron 12.400 as persoas atendidas mediante este convenio co Colexio de Psicología de Galicia. Seguindo en política social, índonos a educación infantil, OSE acordamos destinar 1,2 millóns de euros para colaborar coas escolas infantis de iniciativa social do seu funcionamento, xa saben que é gratis para as familias, non hai moito tempo, sino para colaborar no prezo dos comedores que teñen estas guarderías, estas escolas infantis de iniciativa social. O que queremos é equiparar os precios destes comedores cos precios que están nas guarderías, nas escolas infantis, que son titularidade da Xunta de Galicia. Por tanto, axudamos con este 1,2 millóns de euros o pago do servicio de comedor nestas escolas infantis, que así se comparan as de titularidade autonómica. E así, o máximo que pode chegar a pagar unha familia son 74 euros o mes. As familias con máis dificultades non teñen que pagar nada e con isto esperamos atender, o ano pasado foron 43 as escolas de iniciativa social que se sumaron a esta iniciativa e que contan, este ano esperamos aumentalas algo, 2.172 prazas para alumnos e alumnas de 0 a 3 anos. A proposta da Consellería de Medio Ambiente e dentro do plan de xestión do risco de inundación, que xa está en vigor, de risco de inundación na demarcación que é competencia da Xunta de Galicia, que é a demarcación geográfica Galicia-Costa, hai un plan que ten de vixencia ata o ano 2027 que definiu 170 áreas con risco potencial de inundación, de asolagamento, e dentro delas hai 47 que teñen un especial risco, un risco de maior intensidade. Pois o que facemos é ir actuando nelas progresivamente con importantes actuacións. En algunhas xa está a punto de rematar, por exemplo, as obras para reducir as posibilidades de inundación no Concello de Carballo, Río Anllóns, 6,3 millóns de euros, nos ríos Miño e Zamáns en Gondomar, 2,5 millóns de euros, e en Valga, 1,2 millóns de euros, Ullesar, bueno, en definitiva, hai varias que está actuando, e hoxe demos un paso máis e acordamos unha colaboración co Concello de Viveiro para realizar melloras no leito do río Fontecova. Son actuación en total de 1 millón de euros, dos que a Xunta aportará algo máis de 600.000, insisto, está dentro deste plan, dentro das 170 áreas con risco potencial, as 47 con máis gravedade. Vamos falando cos concellos, hai conversacións avanzadas e conforme se vayan pechando definitivamente, pois irán traendo concellos como que os traemos aquí por 600.000, concellos, convenios como que os traemos aquí por 600.000 euros co Concello de Viveiro. Consellería de Emprego. Hoxe demoslle luz verde a ampliar, eran 25 millóns de euros, hoxe engadimos 5 millóns de euros máis as axudas para os centros especiais de emprego que hai en Galicia, onde as persoas con discapacidade poden compaxinar formación e traballo. Isto vai permitir beneficiar a 400 traballadores con discapacidade máis, dos que están previstos inicialmente cos 25 millóns. Estes 5 millóns permiten chegar a 400 traballadores máis e, en total, este ano, a previsión son 4.400 traballadores con discapacidade que poderán
desenvolver as súas tarefas nestes centros especiais de emprego e isto deriva, ademais, na creación de 160 postos de traballo en empresas que xa non teñen esa categoría de centro social de emprego, unha vez que reciben esa formación e esa capacitación nos centros especiais de emprego. Estes centros lle dan unha primeira oportunidade laboral, moitas veces a única que poden ter, polo menos como primeira experiencia, a persoas con discapacidade para despois, sempre que se poda, darlles acceso a traballo nunha empresa ordinaria. Son experiencias de éxito, de xeito que, dende o ano 2009, triplicouse o número de persoas que acuden a estes centros e que se forman e traballan tamén nos centros especiais de emprego. Eran 1.300 no ano 2009, son 4.400 coa engádega de 5 millóns que acordamos hoxe, no ano 2024. Cambiando de consellería, Consellería de Economía, hoxe lle dimos o visto e prazo á distribución das axudas da convocatoria que se fixera a principios de ano para fomentar o uso de madeira na construcción. 5 millóns de euros eran estas axudas e a distribución, que hoxe lle dimos o visto bo, supón apoiar 244 proxectos que van usar a madeira en construcción que están localizados en 174 concellos galegos. As axudas van desde 15.000 a mínima ata 120.000 a máxima e van tanto dirixidas á redacción dos proxectos, estudios de arquitectura e enxeñería que queran facer proxectos de construcción que utilicen a madeira para todo tipo de construcción, rehabilitacións, construcción de vivenda, naves, locais e tamén pagar os produtos de madeira que se utilicen na construcción, a madeira que vai estar nestas construccións. Por darles algún detalle máis desta distribución que hoxe aprobamos, pois 122 proxectos van destinados a PEMES autónomos ou asociacións e outros 122, aquí o número sale redondo, destinados a particulares que tamén van ser beneficiarios das axudas. O 52% das axudas son para obras de rehabilitación e o 48% para obra nova. En todo caso, seguimos fomentando o emprego da madeira nas construccións que se fagan en Galicia. Cambiando de consellería, Consellería de Sanidade, hoxe coñecimos un balance presentado pola Consellería de Sanidade que ten que ver co cribado máis antigo que se está facendo en Galicia dende a sanidade pública, que é o cribado para loitar contra o cancro de mama. Empezou en 1992 o programa, naquel momento moi modestamente, foise ampliando, e agora é un programa xeralizado a que acuden a práctica totalidade non, pero si unha maioría moi importante das mulleres que son citadas. Máis do 80% das mulleres que son citadas polos Sergas para un cribado acuden a facerse as probas. Por tanto, este balance que os coñecimos o que falla é avaliar a supervivencia, por tanto, a influencia deste cribado nos pacientes con cancro de mama. Hai dous estudios, un que compara a primeira época, cando se empezou a facer o cribado, polo ano 92 hasta principios do 2000, e outro que compara estes últimos 4-5 anos. Pois, o que acredita o estudio é que a mortalidade reduciuse do casi o 6% que había naquel momento a menos dun 2%, 1,8% actual, entre cando empezaron os cribados e a situación actual. O número de mulleres que superan a enfermidade é superior nun 10%, casi un 11%, superior entre as mulleres que acuden ao cribado frente ás que non o fan. E, por lo tanto, dende aquí seguir animando, despois de estes datos, xa digo, do cribado que leva máis anos facéndose, a que todas as persoas citadas para un cribado acudan a facelo porque vai en beneficio da súa saúde. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructura, na súa vertente de vivenda, e despois saben que estamos traendo acordos continuamente para chegar a ese obxectivo de duplicar, aparte de outras actuacións, pero as vivendas que promove directamente a Xunta de Galicia, de 4.000 a 8.000, 126 millóns de euros, o triple que o ano pasado recorde en materia de vivenda, hoxe o que fixemos dentro desa liña que tamén estamos impulsando para facilitar, tamén vai haber cambios na lei de acompañamento, facilitar aínda máis, logo dese decreto que ten unha nosa de vixencia, dese decreto para favorecer a conversión de baixos en vivendas, hoxe o que fixemos precisamente foi os primeiros, esta primeira vez que se vai facer, hai máis, pero empezamos con 18 baixos locais que ten a Xunta de Galicia en propiedade nas vivendas
que no seu momento foron o seto dunha promoción pública por parte da Xunta de Galicia, pois o que imos facer tamén é convertirlos en vivendas aproveitando a nova normativa que a que está en vigor, o decreto que está en vigor, a que vai entrar en vigor, así o agardo, coa lei de acompañamento a partir do 1 de xaneiro. Son locais que están en vivendas de promoción pública da Xunta de Galicia, en Narón, Ourense e Pontevedra. Por tanto, iniciamos os trámites. O que os aprobamos foi destinar 200.000 euros á redacción dos proxectos de conversión destes 18 locais. Despois, haberá que acometer as obras e esas serían vivendas que se poñerían a disposición tamén das persoas, igual que as vivendas ordinarias. Son 12 no barrio de Freixeiro, en Narón, 4 en Valdecorvos, en Pontevedra, e 2 na rúa Rafael Dieste, en Ourense. Xa digo, é a primeira vez que se vai facer e, bueno, veremos esta primeira experiencia, pero a previsión é seguir facendo. Son baixos que levan moito tempo desocupados e, polo tanto, a día de hoxe, o máis prudente e o máis coherente tamén co que está preconizando a Xunta de Galicia, convertelos tamén en vivendas. Os dous últimos acordos teñen que ver co sector primario. Primeiro, a proposta da Consellería do Mar, hoxe acordamos destinar 410.000 euros para asinar un convenio coa Universidade de Santiago de Compostela destinado a estudiar os efectos que o cultivo de moluscos ten nas rías galegas. Queremos analizar as consecuencias que ten para o ecosistema mariño. Pois, por exemplo, ver a capacidade dos moluscos para actuar como depuradores naturais, os efectos que a presencia de bateas pode ter para a auga ou para os sedimentos da contorna, bueno, varios aspectos que vai abordar este estudio, que se realizará durante o ano 2025 e as conclusións serán presentadas no ano 2026. O estudio vai se centrar en dúas rías, a ría de Arousa e a de Buros Noia. Por qué? Porque a ría de Arousa é a que presenta maior concentración de cultivo de moluscos, e a ría de Buros Noia a que menos. Por lo tanto, tamén será un estudio comparativo sobre estes extremos que antes xa sinalaba. E o último acordo, explicará un pouco máis pelo medio da Consellería de Medio Rural, ten que ver coas axudas da Política Agraria Común, a coñecida como PAC. Cada ano beneficia a 23.000 gandeiros e agricultores, que perciben algo máis de 215 millóns de euros. Pois ben, o que fixemos hoxe foi adiantar aínda máis, darles máis liquidez a estes gandeiros, a posibilidade de que cobren estas axudas a través de adiantos. Por tanto, acordamos aboarse con máis dun mes de adianto, 45 millóns en concepto de anticipo da Política Agraria Común aos produtores de agro galego. Van ser 35 millóns para produtores de vacún de leite e 10 para produtores de vacún de carne. Por tanto, se circunscribe este adianto que facemos a sector gandeiro, estes 45 millóns de euros. Hai máis novidades, por exemplo, vanse poder dar adiantos de ata o 70%, ata agora euro 50, e, en definitiva, seguimos, aparte de intentando difundir as posibilidades en canto a acceder a axudas da Política Agraria Común, as axudas da PAC, conseguir que as persoas que traballan no sector primario, especialmente a xente nova, poida dispoñer destas axudas canto antes sin ter que esperar a trámites que a veces son farragosos, que non dependen só da Xunta de Galicia e que retrasan o acceso a estas axudas que sempre son moi necesarias. Pero para explicarle un pouco máis, doi a palabra a Consello de Medio Rural. Moitas gracias, presidente. Moi bons días a todos e a todas. Pois hoxe volvemos a falar da Política Agraria Común no Consello da Xunta. Non é unha casualidade. Desde o seu nacemento, a PAC leva sendo un dos instrumentos económicos máis importantes no día a día de gandeiros e agricultores. Sei ben que ás veces é un pouquiño complexo de entender o que é a PAC, non? Pero, ante todo, o que permite esta ferramenta é apoiar os productores e a sustentabilidade das explotacións para que o prezo dos alimentos non repercuta no consumidor. De xeito anual, como dicía o presidente, Galicia xestiona e realiza pagos superiores aos 200 millóns de euros pola PAC, da que se benefician arredor dunhas 23.000 explotacións. No caso deste ano, son 23.212 explotacións solicitudes. Todos eles son o rostro da PAC.
e favorecer que eses millóns cheguen o máis axiña posible dentro das marxes establecidas e con seguridade aos produtores é o noso compromiso dende o Goberno galego. Por iso, hoxe podemos avanzar que a próxima semana pagaremos o anticipo de 45 millóns de euros da PAC referentes á solicitude única do ano 24. 10 millóns ingresaránse aos gandeiros de vacún de carne e 35 millóns aos gandeiros de vacún de leite. Se tomamos como referencia os últimos exercicios, constatamos dúas novidades. En primeiro lugar, que é a cuantía máis elevada dos últimos anos, porque a Comisión Europea nos autoriza o adianto do 70% destes pagos e non o 50% como viña sendo a toda aquí. E, en segundo lugar, pois aboaremosla antes, é dicir, un mes antes do que se viña facendo nas convocatorias do 22 e do 23. O resto dos pagos directos da campaña 2024, xa en pagos ordinarios, empezarán a facerse a partir do 1 de decembro, de maneira que o prazo final de pago vai ser, como máis tardar, o 30 de xuño do ano 25 para os últimos pagamentos. Ante o importe do anticipo, o importe do anticipo como a axilidade no pago é moi relevante, non? Porque permite dar liquidez a eses gandeiros e agricultores dun xeito inmediato. E tendo en conta, pois, as oscilacións que moitas veces vive o sector primario no que influen moitos factores externos, como pode ser o precio das materias primas, especialmente nos anos da COVID e da guerra de Ucraína, como o prezo de venta da súa produción ou mesmo como este ano da climatoloxía, estamos falando dunha inxección económica de enorme importancia para os gandeiros de vacún de leite e vacún de carne que representan máis do 75% das solicitudes da PAC. A maiores, gustaríame tamén lembrar que este anticipo de 45 millóns de euros vinculado á campaña actual súmase ao pago adicional de 3 millóns de euros que a finais de setembro percibiron os beneficiarios da solicitude única do 2023. Estes fondos, estes 3 millóns, respondían ao reparto de remanentes a nivel nacional dentro da axuda básica á renda para a sustentabilidade, e que é outro dos conceptos incluídos dentro da PAC. En definitiva, a Xunta de Galicia volve cumprir co sector primario galego, cos gandeiros e agricultores que traballan día tras día para que siga medrando esa Galicia rural que tanto nos caracteriza. Unha Galicia rural que coida o seu territorio, posto que non hai mellor fórmula para conservar e protexer o noso medio, o noso campo ou o noso monte que traballándoo. Cumprimos co sector primario, un sector primario que a día de hoxe é sinónimo de modernización, de innovación e de calidade de vida. Cartas de presentación que debemos ser quen de visibilizar máis para favorecer que a mocidade, os novos activos, se incorporen a un agro completamente moderno. Cumplimos, cando lle solicitamos ao Ministerio e á Comisión Europea, e así o seguiremos a facer, que faciliten os trámites e non os compliquen, que a PAC se adapte á realidade de Galicia. Necesitamos un sector con menos burocracia e con medidas que poidamos adaptar á nosa realidade, que é diferente á do resto de España. E cumprimos, cando depende de nós, os orzamentos deste ano 25 que presentábamos esta semana pasada da Consellería do Medio Rural medran un 3,5%, ata cadar os 701 millóns de euros. Nestas contas, reflíctese ese compromiso do Goberno galego co sector agrogandeiro, cuxa estabilidade e competitividade será sempre unha das nosas prioridades. Moitas gracias. Que se existe a posibilidade de adiantar o 70%, a Xunta só vai adiantar este 25%, se a media das comunidades van a entregar xa a mitade dos fondos disponibles. Gracias. Ben, mira, hai algunhas comunidades... Sí, hai algunhas comunidades, nos adiantamos o que xa está certificado que é así. Hai comunidades que fan pagamentos, especialmente
Eses pagamentos se refiren ás plantacións, sin ter certificado se esas plantacións están feitas ou non. E despois, se eses pagamentos son excesivos, teñen que reclamarles aos perceptores pois esas cuantías que se ingresaran indebidamente. En Galicia sempre se veu facendo deste xeito, dando, como digo, máis seguridade, porque despois veñen as correccións económicas da Unión Europea, que está facendo, especialmente nos últimos anos, moito fincapé neses pagamentos indebidos, pois que algunhas comunidades se arriscan a facer. En Galicia vímolo facendo de xeito seguro. ¿Vale? Aumenta este ano a cuantía que van a percibir, como digo, a partir do día 1, cando xa, de 1 de decembro, cando xa teñamos finalizadas esas revisións das solicitudes, empezaremos a pagar como fixemos sempre, do mesmo xeito. Sigo incidindo, págase un mes antes do que se viña facendo. Máis preguntas? Gracias. Buenos días, presidente. Buenos días. Tres cuestións. A primeira referido ao tema do galego, conselleiro, vais a reunir esta semana cos grupos. Quería saber ata onde están dispostos a modificar o decreto do plurilingüismo ou que aspectos barallan que se poidan cambiar. Outra cuestión relativa á Comisión de Investigación no Parlamento sobre os contratos da Xunta. Se ten tomada xa a decisión de se vai comparecer ou non, que sabe de se o señor Feijóo vai facer o mesmo. E unha terceira cuestión, a alcaldesa de Santiago queixábase de que o fondo da capitalidade é absolutamente insuficiente, dicía, e que vostede non cumpriu o apalabrado comprometido con ela nas reunións que mantiveron. Gracias. Sí, mire, respecto á primeira pregunta, non hai liñas vermellas, veño dicindo dende hai tempo, polo tanto, bueno, mostración ademais da proactividade, esa convocatoria que vostede se refería, que está facendo o conselleiro de Cultura e Lingua para falar, entre outros, cos grupos políticos. Eu non hai liñas vermellas. Creo que hai unha moi lóxica, pero que máis que estou convencido de que eso refrenda a maioría dos galegos, que isto non se convirta nunha imposición. A mí, me teñen escoitado moitas veces que o monolingüismo, nin en galego, nin en castelán, non creo que sexa o que sinte a imensa maioría da población. Por lo tanto, estamos dispostos a falar, pero si o tema é decir que ten que haber unha imposición dunha lingua sobre outra, calquera das dúas, eso sí que sería unha liña vermella. A partir de aí, todas as medidas necesarias para promover o uso do galego, para facilitar a súa utilización, para prestixiarlo, especialmente entre a xente nova, creo que todo eso é o que hai que facer, é o que imos facer e o que vai plantexar o conselleiro de Cultura e Lingua. Respecto á Comisión de Investigación, sí, efectivamente, eu agardo que esta semana poidas a concretarse moito máis pois os aspectos respecto ao seu obxecto, o seu contido, cando vai empezar a celebrarse. De logo, a miña postura é que se son convocado non teño ningún inconveniente en ir. Sinceramente, xa o que vayan a facer outras persoas, lóxicamente, son eles os que teñen que contestar. A pregunta me fai a mí que se me convocasen iría, non teño absolutamente ningún inconveniente. E, ademais, non lleve eso ningún tipo de problema. Respecto á terceira pregunta, é curioso. Outro día explicaba ao conselleiro de Facenda a alcaldesa de Santiago que tanto, non só no Estatuto de Capitalidade, tamén a aportación ao Consorcio da Xunta de Galicia vai ser casi 5 veces superior o seu aumento respecto a este ano do que aumenta en xeral os orzamentos da Xunta de Galicia. Por tanto, eu tamén pediría un pouco de respeto para o esforzo dos galegos
a alcaldesa de Santiago, cando a subida media do orzamento está en algo máis dun 2,5%. As aportacións, tanto no consorcio como no Estatuto de Capitalidade, suben un 10, creo que decir que non se cumpriu, non sei, eu o que falei coa alcaldesa é que intentaríamos aumentar as aportacións. Aumenta nada máis e nada menos que un 10%. Eso poderíamos engadirlle, pois, por exemplo, os máis de 2 millóns de euros que en concepto de IBI recibe cada ano o Concello de Santiago, por poñer un exemplo, polos edificios administrativos que están na capital de Galicia, digo, por poñer un exemplo do que supón ser a capital. Por lo tanto, me pediría un pouco de prudencia. Se o Concello de Santiago ten problemas económicos ou herdados ou producidos durante o tempo que vai esta legislatura, eso é outro tema. Dende logo, non é nin culpa da Xunta de Galicia, nin a Xunta de Galicia ten que ser a única encargada de solucionarlos. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A semana pasada, o sindicato Estega denunciou a situación dos alumnos da aula hospitalera e pediátrica dos hospitais Álvaro Cunqueiro e Nicolás Peña de Vigo, donde levan sen profesor de secundaria dende que comezou o curso. Isto significa que os rapaces adolescentes ingresados na área de oncoloxía e máis na unidade psiquiátrica levan máis dun mes sen recibir clase. Mesma situación a que se atopan aqueles alumnos que deberían recibir este servicio no seu domicilio. O sindicato advirte que a Xunta está a cometer un delito ou negarlle un dereito fundamental como o da educación. Quería saber como é posible que máis dun mes despois do inicio das clases estos rapaces todavía non teñan profesor e que medidas pretende poñer a Xunta en marcha para corregir esta situación. Por outra banda, Galicia foi unha das comunidades que se opuxo ao borrador presentado polo Ministerio de Sanidade durante a Comisión de Saúde Pública. Quería saber cales son esos criterios técnicos polos que a Xunta non aproba o texto e saber se, dadas situacións como as que se están experimentando en hospitais como o Chus, onde a semana pasada denunciaron un novo episodio de colapso nas urxencias, non consideran se é necesario ou máis apropiado tomar medidas de precaución, como a obrigatoriedade das mascarillas en hospitais e centros de saúde. Grazas. Sí, mire, unha pregunta moi amplia, non dirá que eu non teño nin os datos, nin mesmo a capacidade para responder. Me pide vostede criterios técnicos, utilización de mascarillas, creo que o máis aceitado, e que esas preguntas ya respondan dende a Consellería de Sanidade. Dito isto, me fará vostede a denuncia dun sindicato, eu descoñezo, pero xa, se na denuncia vai implícita xa directamente a acusación de estar cometendo un delito, xa se califica por si mesma a objetividade e a mesura na denuncia. Vostede fala dun caso concreto, efectivamente, hai un acordo entre a Consellería de Educación e a Consellería de Sanidade para facilitar as actividades escolares e que non perdan o curso os rapaces que están ingresados, sobre todo por razóns oncolóxicas. E hai un problema concreto, porque isto se desenvolve en varios centros hospitalarios, se hai un problema concreto, intentaremos solucionarlo canto antes. Descoñezo cal é o problema, pero, bueno, está ben sabelo e por suposto, pedirei información sin ter moi en conta as acusacións do sindicato que falan ben as claras da súa mesura. Boa tarde, presidente. No 2009, os orzamentos da Xunta destinaban a normalización lingüística sobre 21 millóns de euros, cando a situación do galego non era tan mala ou estaba tan ameazada como agora. Sin embargo, nos orzamentos para 2025, o que se destina é case 12 millóns de euros, a metade. Entón, a pregunta é como se justifica que agora que a situación do galego pois está máis en perigo ou en peor situación, o que se destina a normalización lingüística nos orzamentos sexa a metade que daquela. Grazas. Bueno, primeiro, vai comparecer o conselleiro estes días para explicar os orzamentos, aí pode dar máis detalles. En todo caso, xa lle adianto. Estou seguro que hai outras partidas do propio orzamento da consellería onde tamén se vai abordar a promoción da lingua galega sin estar especificamente na partida de normalización lingüística. Que le parece que Isabel Díaz Ayuso haya anunciado ya que no va a comparecer a la cita que tenía el viernes con Pedro Sánchez? Bueno, yo tengo que respetarlo, igual que cuando yo decidí acudir, ella no dijo nada, como es lógico. Por lo tanto, ella ha explicado sus razones y por lo tanto, la gente lo que tiene que evaluar es la opinión que le merecen las razones que ha expuesto. Yo vuelvo a decir, absoluto respeto, yo decidí ir, expliqué las razones, tuve el respeto de la presidenta de la Comunidad de Madrid y ella va a tener el mío.
días. Antes estivo ministro en Lugo recollendo un premio. A semana pasada vostede viviu en primeira persoa unha incidencia nun tren. Esta fin de semana viviuse unha situación de caos na zona de Levante. Quería saber a súa opinión sobre a situación ferroviaria en Galicia e en España. Gracias. Sí, efectivamente. Eu decía outro día, como miles de galegos, máis ben era a resposta a unha manifestación que fixera uns minutos antes o ministro de Fomento, tan aficionado a expresarse en redes sociais falando do bo funcionamento dos trenes en Galicia. Bueno, eu vivín, insisto, igual que moitísimos galegos, unha experiencia concreta que amosaba todo o contrario. Por lo tanto, eu que lle pido un pouco de mesura e un pouco de humildade para recoñecer os fallos, despois traballo para corresilos. Tanto, home, eu agardo que o goberno non pretenda que encima lle deamos as gracias por unha situación que estamos vendo. Tivemos moita paciencia ao principio, recordo que hubo moitos fallos que chamaba moito a atención, xa no primeiro día que se inauguraron as novas unidades, despois de tanto esperar, o mundo recordará que a Xunta de Galicia estivo calada porque entendía que os primeiros días estas cousas podían pasar. Pero o que vemos é que cada día eses fallos, casi a excepción, que funcionen con normalidade os trenes, e o único que vemos dentro do goberno e dentro do ministro son manifestacións como as que todos coñecen, dicindo que todo vai moi ben e que parece mentira que non esteamos agradecidos e contentos. Pois nin agradecidos nin contentos, porque as cousas non van ben. E, por tanto, onte o ministro estivo aquí en Lugo, eu, sinceramente, con unha situación así, se eu fora, desde logo, estaría noutro sitio, non donde estaba el onte. Cada un toma as súas decisións e ten que explicar por que prefiere estar nun sitio e non outro, a gravidade que lle dá a cousas que están pasando. Agora, que as cousas non están funcionando ben en toda España, pero en Galicia, que a miña responsabilidade, se me permiten, especialmente mal, está claro. Eu o que pido é solucións. Menos tweets, menos falta de humildade, e máis poñerse, primeiro, recoñecer o que está pasando, e máis poñerse a traballar. Había unha serie de compromisos respecto o aumento da alta velocidade, mesmo o ministro falar de máis unidades antes de que rematar este mes de octubre, como dixo a min en persona, de que a posibilidad de incorporarse os trenes low cost, nada, de nada sabemos sobre eso. O único que sabemos é que os trenes cada día funcionan peor. E antes non funcionaban mal. Bos días, presidente. Enganchando con esta pregunta, quería preguntarlle se dá algún crédito a esta promesa de ter lanzadeiras a 200 km por hora entre Lugo e Ourense, que fixo o ministro. E logo preguntarlle, a oposición é moi crítica coa lei de acompañamento dos orzamentos, di que é unha especie de coladeiro para facer múltiples modificacións de outras leis. Non sei que lle parecen esas críticas. Gracias. Sí, mire, non lle dou crédito. Xa me gustaría, pero creo que nin eu, nin absolutamente ninguén. Tendo as comunicacións ferroviarias que teñen tanto Ferrol como Lugo, me parece serio que onte viñera o ministro nunha festa a anunciar de repente que imos ter, non dixo nin como, nin cando, nin trenes lanzadeira a 200 km por hora. En fin, eu pido, xa digo, un pouco de seriedade, que este tema é moi serio. Xa me gustaría que fora verdade, pero me temo que hai tantas cousas que... Eso tamén, facer un transporte ferroviario. Lugo e Ferrol teñen dereito ao mesmo transporte ferroviario que teñen o resto das cidades galegas. Ventilarse con este tipo de promesas, nin consignacións orzamentarias, de repente, porque está nunha festa, pareceme pouco serio, de verdade. Eu pido que se nos trate con un pouco máis de seriedade os galegos, que utilizan, ademais, o tren dunha maneira masiva. Somos unha comunidade autónoma moi agradecida cando os servizos ferroviarios funcionan ben, pero queremos realidades e non este tipo de promesas lanzadas un pouco non, moi alegremente. Respecto á crítica da oposición, bueno, primeiro é a crítica de todos os anos. Pero eu recordo que a media hora de falar dos orzamentos estaban criticándose, dicindo que non valían absolutamente para nada. Por tanto, claro, isto de decir que non os coñecen, pero sin coñecelos, falar deles como se os tiveran visto de principio a fin, pois fala moito dese tipo de estrategia. Eu, como xa sabemos o que vai decir a oposición sempre, eu que pediría os galegos e que intenten, na medida do posible, pois coñecer por si mesmos uns orzamentos que volven a ter unha cifra récord de gasto, pero que de recursos, máis ben, que se adican na súa meirande parte aos gastos sociais, sanidade e educación, contendo a deuda, sendo uns presupostos realistas e, ademais, sendo, outra vez, orzamentos. Eu recordo o que pasa no Goberno Central, onde os orzamentos nin están nin se lle esperan.
Boa tarde. Seguindo con este tema, o que si coñecemos é que na Lei de Acompañamento volve a haber varias modificacións da Lei Eólica, que é algo que se ven repetindo nos últimos anos. Por que hai unha frecuencia tan alta de modificacións desta lei? Quere decir que esta a lei orixinal, que é de 2009, co cambio do goberno do PP, non era adecuada, non estaba cumplindo as súas funcións, e tamén que, como deixa isto a seguridade xurídica que pide a Xunta para o sector. E, por outra banda, tamén retomando a pregunta da compañeira, sobre a decisión de Isabel Díaz Ayuso de non acudir á reunión, había unha manifestación previa do seu partido, unhas palabras de feito de Alberto Núñez Feijóo que decía que non acudir a Moncloa era un erro. En que situación deixa esta decisión o seu partido? Gracias. Un momentinho. Sí, mire, a primeira pregunta, precisamente a seguridade xurídica ven de que estes cambios fanse seguindo o procedimento que de modificación desa lei de acompañamiento que vai modificando leis sempre no mesmo prazo a finais de ano para acompañar o orzamento. Por tanto, seguridade xurídica, sinceramente, creo que hai. E, ademais, fíxese, aparte de que a lei de acompañamiento ten outras moitas modificacións legislativas, no que se toca, por exemplo, no de eólicos, que un sector moi cambiante é algo tan entendible como que si agora se está concentrando, e parece lóxico, o sector eólico na repotenciación, é dicir, menos molinos máis potentes, por lo tanto, menos impacto visual, eso que queremos, e é unha das modificacións fundamentais que vai na lei de acompañamento, é que eso non repercuta nunha menor recaudación do canon eólico que en gran parte se destina aos concellos. É dicir, que, aínda que haxa repotenciacións, os concellos que teñan aparellos eólicos poidan seguir recibendo, e para algúns son ingresos moi importantes, esas cantidades en concepto do canon eólico. Por tanto, unha das modificacións, se me permiten, na miña opinión, a máis importante é a que busca que as productoras eólicas non paguen menos por algo que tamén é lóxico e quero que vou, que é repotenciacións que supón eliminar o número de aparellos que hai en parques que xa existen, eliminar o número, que se xa menos. Respecto a outra pregunta, bueno, creo que lino nun teletipo ao salir do Consello, Alberto Núñez Feijóo, que efectivamente dixo eso, dixo tamén que falara con Isabel Díaz Ayuso e entender a súa razón. Por lo tanto, se el dixo eso, a esas palabras me teño que remitir. O sea, dicen que creía que era bo ir e por eso fun. Pero se outras persoas, a presidenta de Madrid acaba de decirlo, creen outra cousa, tamén hai que respetalo e asumir os efectos de ir ou non ir. Creo que era bo ir e por eso fun. Eu quería preguntarlle por outro asunto. Acabamos de coñecer que a Audiencia Nacional decidiu non admitir a querella do PP contra o PSOE por financiación ilegal. E, bueno, que lle parece? Pois, pois hai que respetar, igual que eu sempre digo, as decisións judiciais te poden gustar máis ou menos, pero hai que respetarlas. E se a Audiencia Nacional tomou esa determinación, pois, isto é o que hai. Por tanto, pouco máis que engadir. Eu a semana pasada, creo que era a mí aquí mesmo nesta rolda de prensa, preguntábaseme sobre a decisión. Eu creía que era unha boa decisión, creo que si se ten coñecemento dunhos feitos que poden ser delictivos, o que hai que facer, sempre se di, oiga, pois acudo en xulgado, foi o que fixo o meu partido, se agora a Audiencia Nacional decide, descoñezo a razóns, non admitir a trámite a querela, pois esta é a decisión que toma a Audiencia Nacional e pouco máis hai que engadir. Non sei se isto ten unha posibilidad de recurso, que vai facer o meu partido, non o sei, pero creo que fixo ben en presentarla, e se a Audiencia Nacional decide isto, pouco máis que engadir pola miña parte. Moi ben, moitas gracias.